É boa pregunta porque eu tampouco teño moitísima idea. Estamos en Vincios, hoxe adiantas o San Xoán nesta localidade de Gondomar, onde fan aquí estas sardiñas maravillosas que teñen moi boa pinta. Carlos, tú eres o experto desto, nós vimos aquí incluso algo cedo, quen queira apuntarse ainda ten tempo, para que nos ensines como se fan estas sardiñas. O primeiro, hai que facer unha boa brasa, e con esta madeira que alguén lle pode parecer mesmo curiosa a madeira que é, non? É unha madeira de vidboeiro, da viña. Da viña, isto é a vide, ni máis ni menos, Sí, a planta do viño. Sí, o que pasa que, bueno, cando é para unha cantidad moi grande de xente, pois utilizamos ou carballo ou eucalipto, Claro, sabes? que é o que se está facendo nesas brasas que van ser as brasas que darán de comer a tantas persoas como veñan hoxe aquí a Vincios, non? Claro. Pero bueno, pero esta dice que lle dá un toque especial, non? Pero iso dá un toque especial, iso para unha casa faz unhas sardiñas cojonudas. Maravilla, Sí, maravilla. Non hai mellor maneira de definilo. Mira, Carlos, vente por aquí colocámolas na grella, dis tú que hai que colocalas coa cabeza pa dentro da grella, por qué? A cabeza para dentro porque é a parte que máis calor quere, é a parte máis gorda da sardiña. Correcto. Entón, ao mirar que se o rabo se empeza a pintar, Xa a non o sardiña sabía, está ves? feita. Cando o rabo xa está crocante, Sí. eso é que xa está feita. Pois veña, vámolas pechar e vámolas mover desde esta grella que temos xa preparada ata, pois, por riba das brasas. Vou poñer, Carlos, vente por aquí cando poidas para que me contes. Vente por aquí, para que me contes a canta distancia, pois estábalo poñendo a unha distancia determinada da brasa. Canto debía ser? Normalmente sobre 5 centímetros, porque a sardiña tampouco quere que se poñela moi alta porque queda seca, sabes? Correcto. Quere baixiña e volta. Cando mires que o rabo empeza a marcar, está feito. E como a condimentas? Que lle botas á sardiña? Un sal gordo e bo, que a sardiña que sea boa. Bueno, é importante, eso é o básico de todo, que o produto sexa bo, que ten pinta de que vai ser. Está fresquiña, verdad que sí? Está moi ben. Tal como as poñemos agora, canto poden tardar en estar listas? Que despois xa lle botaremos o dente. Sobre 7 minutos por cada lado, máis ou menos, un cuarto de hora. 7 minutos por cada lado, sí. temos para facer esta E sardiña. non nos leva, según o braseiro, sabes? Ajá. Mais ou menos 7 minutos por cada lado. Correcto. Nesta xornada facemos San Xoán aquí en Vincio, estaremos, bueno, quedaremos un ratiño máis, porque Hai que probelas e comelas. hai que probarlas e comelas. Despois falaremos deso, porque é tan importante como facelas é papalas, e tamén hai unha maneira boa para facelo, Carlos? Despois contámolo, parece? Justamente. Justamente, pois estas sardiñas quedan aquí facéndose 15 minutiños e nun ratiño, en hora galega, vemos pois como se comen, que ese é un paso tan importante ou máis que este. Nun ratiño, hora galega.